Que tal, saúdos? Conta atrás para a estación intermodal de Pontevedra. Ampliamos de contado. Isto é Pontevedra 10. Comezamos. A estación intermodal será unha realidade no 2020. Así anunciou esta mañá a conselleira de Infraestructuras e Mobilidade. Dende hoxe está aberto o prazo de licitación das obras de adecuación do complexo intermodal. Uns traballos que, unidos aos da rehabilitación da terminal de autobuses, suporá un investimento de 6 millóns de euros. Así é como está actualmente a estación de autobuses e así é como quedará en 2020. A Xunta de Galicia anunciou esta mañá que a estación intermodal farase realidade no segundo semestre do ano que ven. O proxecto, que está dividido en dúas partes, a adecuación do complexo intermodal e a rehabilitación da terminal de autobuses, deu hoxe un paso máis, a apertura do prazo de licitación das obras de intermodalidade. O paso importante que damos hoxe, no que avanzamos hoxe, como decía, era a licitación da intermodalidade e da reordenación e reurbanización e humanización de toda a contorna con 3,4 millóns de euros que se ven a sumar á remodelación da terminal de autobuses que está a piques de adxudicar, que ten un plazo de 12 meses e que iniciaremos pois a finais deste mesmo verán e, polo tanto, creo que unhas infraestructuras para as persoas e que teñen un diseño que vimos traballando da man do Concello. Estas obras, que teñen un prazo de execución de 9 meses e que contan cun orzamento de 3,4 millóns de euros, súmanse ás da rehabilitación da estación, que, segundo informou a conselleira de Infraestructuras, están a punto de adxudicarse. A intención da Xunta de Galicia é que a finais de ano ambos traballos estean a pleno rendemento. Para gañar espacios urbanos de calidade e aproveitar pois esa proximidade da terminal de autobuses e a estación de ferrocarrís para realizar un verdadeiro complexo intermodal real con deseño moderno, cómodo e tamén coidado e ordeado. Estamos a falar pois da rehabilitación e reforma da actual terminal de autobuses, un novo itinerario peonil, cómodo e seguro para as persoas que se conecten nos diferentes modos de transporte entre tren e ferrocarril, como decía tamén, pois adecuar todo ese contorno cunha actuación importante para facer cidade. O obxectivo principal deste proxecto é conseguir unha intermodalidade entre a estación de autobuses e a de ferrocarril. Ademais, este proxecto axudará tamén a poñer en valor o río Gafos. Estamos a falar pois dunha nova acceso dende a rúa Josefina Urruti, unha reordenación de todo o aparcamento e esa recuperación e posta en valor do río Gafos, que supón pois gañar espacio urbano, espacio para as persoas con gran valor ambiental e, polo tanto, creo que estamos a falar dunha actuación integral, ambiciosa, que dá resposta ás necesidades que precisa Pontevedra, ordeando todo este espacio e, dende logo, que mudará por completo a imaxe actual que temos da estación de autobuses de Pontevedra. As dúas partes deste proxecto contarán cun investimento de máis de 6 millóns de euros. Deles, o 75% o poñerá a Xunta e o 25% o Concello de Pontevedra. O prazo para licitar os traballos de adecuación do complexo intermodal estará aberto ata o 30 de xullo. Carmela Silva foi reelixida esta mañá como presidenta da Deputación de Pontevedra. O PSDG e o BNG continuarán gobernando en coalición durante os vindeiros 4 anos, unha nova etapa na que todas as formacións tenderon a súa man para seguir colaborando polo interese da cidadanía. Carmela Silva volverá a ser a presidenta da Deputación durante os vindeiros 4 anos. O acordo de goberno entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego fixo posible que Carmela Silva volvese a ser investida esta mañá para seguir liderando a institución provincial. Unha nova etapa que comeza e na que a igualdade e o medio ambiente serán os dous eixes principais. Imos ser protagonistas desa revolución tecnoindustrial e medioambiental que está a transformar todo, a economía, a produción de bens e servicios, o emprego, o medio ambiente, a saúde, a educación, as relacións sociais e os espacios públicos. Queremos facelo sabendo que as persoas teñen que estar no centro das nosas políticas, porque o único sentido da política é ese, mellorar a vida da xente.
O apoio á diversidade, a loita contra o despoboamento, o turismo, o desenvolvemento económico e a aposta polo Plan Concellos serán tamén as liñas polas que camiñará a Deputación durante estes 4 anos. Carmela Silva tamén quiso aproveitar a ocasión e enviar unha mensaxe á Xunta de Galicia. Van a mellorar as relacións coa Xunta de Galicia, que as cousas van a cambiar e que poderemos sentarnos a falar desde a lealdade institucional coa Administración autonómica que ten que facerse cargo das súas competencias. Tanto o voceiro do Bloque Nacionalista Galego como do Partido Popular destacaron as súas intervencións a importancia de seguir traballando por e para os cidadáns. E mentres César Mosquera falou de humildade e sensatez, Jorge Cubela apostou pola renovación e a colaboración. Todos estamos en un sistema que proclama que cada cidadano un voto e aquí é falso. A elección faise por un sistema corporativo máis propio de democracias orgánicas ou ditaduras que do sistema que temos. Iso debe levarnos a todos que estamos aquí nesta corporación a ser intrínsecamente humildes, a non nos puxeron os ciudadanos. Puxeron os concelleiros, as concelleiras, os alcaldes, as alcaldesas. A nós non nos... Eses veciños merecen ser respetados, merecen ser recibidos e merecen ser escoitados. Gobernar de costas a eles nunca será unha boa decisión. Por iso, nesta hora, en este día, aquí e agora, damos a nosa man tendida para que haxa esa nova etapa da que falaba ao inicio. Unha etapa con trato igualitario entre os concellos, cooperación institucional e un debate aberto. O acto que se pechou co himno galego serviu para demostrar que a transformación da provincia está en marcha e que, segundo a presidenta da Deputación, é un cambio imparable. Bueno, centos de persoas se reuniron esta mañá no Pazo Provincial para asistir a ese pleno de investidura, entre eles case que todos os concelleiros da provincia de Pontevedra. E se algo nos deixa este acto son momentos para recordar, entre eles a emoción de Carmela Silva ao ser elixida como presidenta provincial. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de deputado provincial, con lealtad al rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado E o Estatuto de Autonomía de Galicia. Esta foi a frase máis repetida esta mañá no Pazo Provincial, aínda que as versións foron moi diferentes. Os deputados do Partido Socialista e do BNG optaron por prometer. prometo, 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 prometo. Mentres que os do Partido Popular decidiron xurar. xuro, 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 Ademais, ningún nacionalista esqueceuse de facer unha referencia a Galicia. Os dereitos na Galicia. defender os dereitos do povo galego. os intereses do povo galego. Pero se algo nos deixa este pleno, máis aló dos formalismos, é a emoción coa que Carmela Silva foi investida como presidenta. Hoxe está aquí comigo a miña familia, a quen lle mando un abrazo moi grande e todo o meu agradecemento, pero particularmente ao meu fillo, porque é a primeira vez que ven a un acto de toma de posesión no que son reelexida presidenta, e estou moi emocionada de que el estea hoxe aquí. E aínda que os micrófonos e a voz case non deixan falar a máis de un... Creo que tiña razón a presidenta en que non debía falar. Un trocito. Ao final, todos os deputados puideron desfrutar dun pleno que reflectiu o que será a base dos vindeiros 4 anos na Deputación, que son os intereses dos veciños. O futuro da Escola de Cantería de Poios segue sendo incerto e as diferenzas entre a Xunta e a Deputación fano aínda máis complicado. Por iso, o parlamentario do BNG, Luís Bará, solicitou nas últimas horas a creación dunha mesa de traballo. O obxectivo é que ambas administracións, xunto coa Asociación Homologar Canteiros de Pollo, poidan chegar a un acordo sobre a homologación oficial destes estudos. Ademais, o nacionalista incide na necesidade de mellorar as instalacións do centro e afirma que a única solución posible é a creación dunha titulación de FP de cantería. Por último, o BNG pide que se faga efectiva a transferencia da escola á Xunta nos vindeiros meses.
2000 petardos, esa é a cantidade de artigos pirotécnicos que foron interceptados pola Policía Local de Poio durante as pasadas festas do San Xoán. Durante esta celebración, os axentes descubriron a un gran número de menores tirando petardos entre os coches e a zona de xogos da Reiboa e, tras investigar os feitos, chegaron a un posto da feira. Nel estabanse vendendo estes produtos sen autorización. Segundo informa a Policía Local de Poio, a maioría deles eran de categoría 2 e, polo tanto, tiñan unha perigosidade media. Os artigos pirotécnicos foron postos a disposición do Servizo de Intervención de Armas Explosivos da Garda Civil. E a UNED acolle dende hoxe unha nova edición dos seus cursos de verán. O tema deste ano é Luces sobre Valle Inclán e o obxectivo deste evento é repasar toda a traxectoria persoal e profesional do dramaturgo galego. Abordar la figura de Valle Inclán desde distintos aspectos, desde el aspecto biográfico, sus relaciones con varios escritores, a veces relaciones complicadas, Valle y la idea de España, digamos el patriotismo, es una faceta, digamos, de la obra de Valle, la faceta política de Valle, Valle y la Segunda República. Valle fue muy amigo, por ejemplo, de Manuel Azaña. Tratar la figura de Valle desde distintos puntos de vista, este es el objetivo. Tras las conferencias de Francisco Fuster e Manuel Aznar, mañá e pasado pasarán polo centro da UNED poñentes como Andrés de Blas, Margarita Santos ou Darío Villanueva. En total, 8 profesores e catedráticos que chegan a Pontevedra dende diferentes puntos de España. Todos eles van repasar e debater sobre a figura de Valle Inclán. O evento, que xa unha tradición na cidade, está aberto a todo o público. Chegamos así ao remate deste Pontevedras desde hoxe. A actualidade continúa, xa o saben, en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Mañá contaralles as noticias Juanma Lorenzo. Adeus.